Dende este martes, o Partido Popular de Meaño xa ten o seu candidato para as eleccións municipais do mes de maio. Trátase de Carlos Vieites, que conseguiu aglutinar o apoio de toda a formación. A alcaldesa Lourdes Sucha decide non posicionarse para a alcaldía de maio de 2019. Entón, a partir de aí, unha serie de colaboradores contactaron comigo e un dos requisitos que establecín foi que hubiera unidade no partido. Entón, demos os primeiros pasos, me ofreceron o seu apoio e logo xa posteriormente tuvemos unha reunión o venres pasado cos afiliados e colaboradores e de forma unánime me deron o seu apoio. O martes 22 tuvo un apoio da cúpula. Biólogo de formación, leva 18 anos traballando como técnico na mancomunidade do Salnés. Dende hai 11 compaxina este labor co de xuíz de paz no Concello. Asegura que as dúas facetas da súa vida profesional permítenlle coñecer a idiosincrasia de Meaño e o funcionamento da administración local, aínda que é a primeira vez que se adentra no mundo da política. O que me levou a dar este paso foi que eu creo que en Meaño o mellor que temos son os veciños. Entonces, creo que lle podemos ofrecer unha xestión eficaz e cercana, entonces eso foi o que me levou a dar este gran paso. Que para min é un momento de responsabilidade, pero ao mesmo tempo de ilusión e moitas ganas de traballar. Traballar todos xuntos por Meaño, polos veciños. Carlos Vieites asume esta nova etapa como un reto, consciente do legado que no Concello deixaron os seus predecesores na alcaldía, Jorge Domínguez e Lourdes Sucha. O seu obxectivo é claro, manter ou ampliar a maioría absoluta que eles conseguiron. Que é un momento de moita responsabilidade, é un momento tamén apasionante, e sí que pesa. Vimos de etapas anteriores de o ter maioría absoluta. Entón, o reto é manter esa maioría absoluta. Teño unha estrutura organizativa moi eficaz, moi válida, entonces creo que vamos a manter a maioría absoluta e incluso incrementala. Agora ele e o seu equipo traballan para confeccionar a lista cos nomes que o acompañarán nesta etapa e para desenvolver o programa que recolle as inquedanzas dos veciños. Con este obxectivo manterán reunións nas parroquias para escoitalos de primeira man.